Maricé, tema de Ola. corazón entón, Sí, bueno, trata un pouco das raíces, non? Nas raíces está o corazón de un, todo depende de como se queira ver en sístole ou en diástole, non? Cando se trata do corazón, do latexo cardíaco. No meu caso, foi unha escrita contraída, polo tanto, elixín ese título, non? En sístole, porque é así como me sentín cando escribín. Moi ben, que nos imos atopar aí de ti? Pois ímonos a topar co regreso ás Ítacas. Como a Ulises, eu volvín a casa e reparei en cousas que antes pois vía que estaban ali de seu, pero eu nunca me fixara demasiado nelas. Agora sí, agora de adulta, así un pouco como arredor de min, dei voltas e decateime do que tiña eu ali, non? Que ferramentas colliches para volver a casa? Bueno, eu son adícome ao ensino, entón o feito de que sexamos así un pouco nómadas e peregrinas, pois non é nada de extrañar, a non ser que, bueno, chegou un momento en que decidín regresar porque o precisaba e tamén porque meus pais o precisaban, non? E entonces atopeime pois con unha paisaxe, uns pais, un entorno, un lugar que non, casi tiven que recoñecelo, non? Acompáñate Celia, estás moi ben acompañada. Sí, Celia é maravillosa, ademais foi unha compañeira miña fantástica, agora amiga, claro, tamén. Moi ben. Como tedes pensado organizar este evento, que ides facer? Bueno, pois supoño que a ver por onde tira ela, eu non sei moi ben tampouco que me vai, é sorpresa, eu non sei o que me depara, non sei de que me vai falar, pero si temos algo en común. Somos as dúas de unha aldea pequena, somos de casas así aldeás tamén, porque ela ten a súa aldea paterna perto de Quiroga, é da casa do Xildro, eu son da casa do Ferreiro, entón, bueno, hai un achego a raíces que nos une a ambas, non? Quizáis por eso tamén a presentadora e eu pois temos moito en común e estamos pois moi cercanas. Bueno, que temos que entender da tua poesía para chegar máis cerca de ti? Que temos que saber da tua poesía? Bueno, eu creo que a poesía é unha mirada sensible sobre o mundo. Temos que entender se cadra neste libro, despois neste poemario, que insístole a visión do mundo a partir dunha aldea, é dicir, o horizonte da aldea para ver o mundo. É iso, basicamente, non? É este poemario, outro pode ser de outra cousa, non sei. De momento, empezo con este, non? De momento estamos neste, pois noraboa. Grazas, moitas grazas. Grazas a ti. Estamos aquí hoxe para presentar o libro de Maricé, da nosa amiga e compañeira Maricé. Insístole, é un libro absolutamente delicioso, un libro que trata das raíces, do reencontro coas raíces, a importancia de asentármonos na propia historia para avanzar en plenitude. É un libro absolutamente auténtico, é un libro, non hai nada de impostura, é dicir, é un libro auténtico que trata, é dicir, que nos fala desde o sentimento, desde o corazón, desde a emoción. É absolutamente unha ledicia, creo que vai gustar moitísimo, a min encantoume e identifiqueime absolutamente con esta obra.